Ola, xa estamos de volta das vacacións e neste trimestre, nas clases de sociais, falaremos das guerras, aínda que non é un tema moi bonito e interesante coñecelas para que non se volvan repetir nun futuro próximo. Así que, comezamos! Co paso dos anos, a humanidade sufriu moitas guerras e conflitos que marcaron o transcorrer dos acontecementos e modificaron para sempre a historia e a forma de ser das persoas que as viviron. Hoxe falaremos da Guerra Civil Española, das súas causas, quen loitou contra quen e por qué, quen a comandou, canto durou. Empezamos respondendo á pregunta canto durou. Pois durou 3 anos, do 1936 ao 1939. Cales foron as causas da guerra? Para entender as causas, antes temos que saber que en España ata 1936 teranse dous tipos de goberno, sobre todo, a monarquía e a república. Na monarquía, o xefe do Estado era o rei de España. Tradicionalmente, se pensaba que estaban máis a favor dos ricos e da Igrexa que dos campesiños e xentes con menor poder adquisitivo. Na República, o xefe do Estado era unha persoa que elixía a cidadanía. Os republicanos estaban máis a favor das clases pobres e medias e de sacarlles parte do poder aos ricos daqueles tempos. No ano 1931, o goberno de España convertíase nunha república cuns obxectivos claros. Eses obxectivos eran repartir terras aos campesiños, crear máis escolas e mellorar as xa existentes, promover o acceso á educación universal, é dicir, para todo o mundo, ricos e pobres, e crear leis máis favorables ás clases medias e baixas. Estes obxectivos ían en contra dos intereses da Igrexa, dos propietarios das terras e do exército, que eran os que tiveran o gran poder ata ese momento. E isto foi o principal caldo de cultivo que provocou o xurdimento da Guerra Civil Española. Coa sociedade dividida, empezaron as pelexas nas rúas antes de que estalara a guerra. Existían dous bandos, os republicanos e os nacionais. Os republicanos defendían o goberno da República e querían conseguir máis dereitos, xa que na meirande parte eran persoas pobres e con poucos recursos. Os nacionais protestaban contra a República. Neste bando estaban a Iglesia, o exército e os ricos que non querían perder o poder que ata ese intre posuían. Cando estalou a guerra?
o 17 de xullo de 1936. Un grupo de militares no norte de África comezaron un levantamento en contra da República, que rápido se estendeu por toda España. E por que no norte de África? Pois porque nese lugar o exército español tiña moitas tropas e desta maneira se aseguraban o éxito da contenda contra a República ao ter máis efectivos na loita. Quen dirixiu as tropas? O xeneral Francisco Franco, un directivo do exército español nado en Ferrol e que procuraba a volta ao sistema de goberno tradicional e, sobre todo, autoritario. Como quedou dividida España? España quedou dividida nos dous bandos antes comentados. Cada bando tiña o poder sobre diferentes poboacións. Os republicanos mandaban sobre todo en cidades importantes como Valencia, Barcelona ou Madrid e noutros territorios espallados por toda España. Os nacionais, con tropas formadas polos militares rebeldes e coa axuda dos poderosos, foron conquistando case todo o territorio español. Mais esta guerra non foi doada de gañar. Os campesiños e clases medias loitaron sen parar durante 3 largos anos. Na seguinte clase falaremos de cales foron as principais batallas desta Guerra Civil Española, como rematou e cales foron as consecuencias da mesma. Isto é todo por hoxe. E agora tócache. Como se chama a cidade na que tivo lugar o levantamento militar do norte de África? O levantamento militar do norte de África tivo lugar na cidade de Melilla. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciña!